Boas noites, sexan benvidos a Eirado. E precisamente con pintura, coa mellor pintura que se pode ofrecer en este momento dende Galicia e para o mundo, parafraseando ese nome dun programa da televisión de Galicia. Imos falar con Antón Lamazares. Boas noites, Antón. Benvido outra vez ao programa Eirado. Boas noites, perdón. E imos falar con él porque a obra de Antón Lamazares volve a estar da actualidade. Nunca o deixou de estar, pero volve a ser noticia polo feito de que hai unha exposición retrospectiva dende hai algún tempo, dende o 25 de marzo exactamente, unha exposición retrospectiva no Museo Provincial de Pontevedra. Unha obra comprendida entre 1980 e 2010. Non é así? Unha retrospectiva que non sei se a min me metería medo empezar a facer retrospectivas da túa obra. É a primeira que se fai tan importante, tan ampla? Pemón, sonche 30 anos, eu levo máis tempo traballando. O tempo pasa, Sí. Eu empecé a pintar no 72-73, que tamén, ti sabes que de diciembre a xaneiro sí. Cambia o ano, ¿no? Sí. Bueno, deixámoslo, empecé no 73. Entón empezamos no 80. Son 30 anos, non é retrospectiva. Non é total. É unha revisión de 30 anos de traballo. Uh-huh. De traballo. E bueno, a mí non che me dá medo porque hai que mirar para atrás e mirar para diante. Claro. É o que hai. E como ves esta retrospectiva destes 30 anos, de 3 décadas, dunha colección de obra túa, pero non seleccionada por ti? Sí, bueno, este é o bonito da cuestión, non? A veces hai xente que conoce o teu traballo e dache luces sobre o teu traballo. Se a mí me din, oye, selecciona 30 anos o teu traballo, fago unha selección. Neste caso, eu pensei era unha posibilidad desde a Diputación de Pontevedra, do Museo de Pontevedra, de que alguén que é cercano a min, que penso que sabe, que Gloria Moure, que fixera unha selección do meu traballo e que fixera unha visión nova do meu traballo. Uh-huh. Eu teño traballos que nunca se viron, porque son, en fin, un tipo productor. Hai pintores que pintan un cuadro ano, outros pintamos pois 70, 80 ou isto, non? Eu creo que nesta posición hai cousas novedosas do meu traballo e que penso que todo iso é un acierto de Gloria no sentido de, bueno, de enseñar iso e non enseñar outras cousas, non? Non enseñar máis do mismo, senón cousas miñas e outras cousas que non conoce, que por suposto. Pero aí quería chegar eu precisamente á figura de Gloria Moure, que non é unha ninguén, precisamente, é unha muller con moito prestixio e recoñecida por todo o mundo e que coñece a túa obra perfectamente, ¿no? Claro. Ademais que temos unha relación desde o ano 96, que sabes ti que era director do CEGAC, sí, a min chamou primeira directora do CEGAC. Claro. Primeira grande directora. Grande directora do CEGAC. Puxo a Galicia no seu sitio e bueno, e curiosamente mira ti, paso o tempo primeira vez que volve despois. Uh-huh. Bueno, eu teño, sempre dixo mesmo, a mí gustame estar ao lado de quen sabe. Bueno, para mí é un placer que Gloria fixera esta bueno, que sea a miña comisaria. Uh-huh. Aí está a súa selección. Ti falabas, pouco estás explicando, non? Pero ti falabas de outras ocasións, temos falado de que a túa obra era unha poesía, era un longo poema explicado con paleta, con pincéis, con cores, con ese tipo de expresividade, non? En esas tres décadas que están recollidas nesta exposición, están todos os versos que a ti te gustaría que estiveran? Bueno, como te recoñeces aí? Como te vas recoñecendo neses períodos históricos, non? Sí, bueno, en fin, mira, que che podo decir eu, non? Que che podo decir eu de ver 30 anos de traballo? Pois é verdad que, bueno, pareceme maravilloso que desde a Diputación de Pontevedra me den a posibilidad de resoñar, rever, recrearme en 30 anos de traballo. E que che podo decir? Pois o importante é o que dixades vos, non? O que dixas ti. Eu esos cuadros, pois, bueno, hoxe pintaría de outra maneira. Uh-huh. Casi todos. Sí. Entón,
a Homero, si lle preguntas que que pensas do Odisea, diría que eu iría a reescribir a segunda. Non sei, o importante é que eso que se poida ver é que lle interese al gen, que significa algo para el gen, porque para min xa están pitados, ¿no? Está bueno, isto non deixa de ser tamén outro recoñecemento, pero estás recibindo moitísimos recoñecementos nos últimos tempos. Xa tiveches éxito a nivel internacional, moito éxito, probablemente sexas o artista paradigmático, artista galego paradigmático a nivel internacional, pero estás recollendo tamén moito recoñecemento por parte do público e por parte das institucións galegas. Esta exposición ven ser algo así tamén, non? É casi como un premio tamén de algún xeito, é dicir, se están preocupando moito pola miña obra, non? Non sei, é unha reflexión que fago eu, non? Sí, bueno, é unha reflexión túa, é unha reflexión que podo facer eu tamén, claro. A veces hai personas que están cerca de ti que poden decidir que, en fin, que sucedan estas cousas. Eu penso o mismo, non? Penso o mismo, estou agradecido, bueno, a min o que me gustaría é pensar que esta exposición que lle vale al gen, que é un pintor novo que empeza, e por suposto, bueno, en fin, eu teño que dar as gracias a toda esa xente que se preocupa por defender o meu traballo. Bueno, estas cousas influen nesas musas que normalmente te pillan traballando? Sigues producindo, sigues facendo máis obra? Hai un momento onde comentabas que podes chegar a pintar 60, 70 cadros nun ano. Estás aí metido? Sí, bueno, é máis. Bueno, podes pintar, si traballas todos os días do ano, podes pintar máis. Si... como desde fai un tempo empezas a andar mareado dun lado para outro, pois pintas menos, non? Pero o meu placer é traballar todos os días. Eu son un tipo rutinario, sedentario, non son... a mí non me gusta viaxar, a mí gusta estar no meu taller e costumbres rutinarias. O meu placer é pintar, e se non pinto estou che cabreado. E sigues mantendo esa rutina tamén de disciplina das túas horas? Gustabache pintar polas, non? Sí. Pero claro, cando tes a túa rutina, porque... Claro. O outro día viñan aquí a televisión, fíxome vir aquí ás 9 de mañá ou ás 10, en fin, e ves, porque nos franciscanos non tens máis remedio para levantarte. Que vas a facer? Un mundo, xa sabes que non anda o teu son, non? Non, pero bueno. Pero, en fin. Pero é un placer, é dicir, chamarlle o meu oficio de pintor, chamarlle traballo, a verdad que é un insulto, non? Para mim pintar é un placer, entonces non é 8 horas, e podes traballar 30 horas, non traballas 24. Como son estas relacións boas que sempre mantiveches co resto do mundo da cultura? Porque sempre estiveches rodeados de escritores, de poetas, de outros artistas plásticos. Como estás? Como te sintes con esa sensación? Claro, é moi bonito, mira. Ahora, cando estaba ali para entrar, María Xosé Queizán, non? Sí. Conozco desde que teño 15 anos. Pero é un placer, é un placer. Estar con xente afín é unha maravilla. A cousa máis bonita que nos pode dar a vida é estar con xente que sabe, con xente que te pode alimentar, non? Espiritualmente. Eu tuve esa fortuna porque Xavier Pousa, profesor meu de dibuixo, falo desde que salín dos franciscanos, porque dos franciscanos estudei latín, esto, outro, tal e cual, griego, que... unha maravilla, non? Ele presentou-me a todo o mundo. E logo aparece la xeira na miña vida. Ele presentou-me a todo o Dios, a todo o Dios da cultura. E logo chego alá, Alfonso Freire, en fin, estas cousas, non? Empezas aí, e tens que estar no sitio adecuado, claro. Non é igual a sombra dun pino que a sombra dun castiñeiro. Ahora quero unha opinión crítica. Gústache ser crítico? Gústache valorar o que se está facendo dende Galicia por outros compañeiros máis novos? Temos futuro dentro da plástica galega, dentro da pintura e das artes? Que seguimento faz? Estás interesado en todo eso? Bueno, eu teño que decir unha cousa. Vivo fora. Sí. Son un tipo moi ensimismado dentro do meu traballo, pero o que podo decir é que a día de hoxe aquí está claro que hai unha xente que traballa magníficamente. Non olvidemos que os gallegos somos xente que desto sabemos un pouquiño, e temos ao maestro Mateo, e que seguro que xa estamos en momentos buenísimos. Pero bueno, eu ando moi ensimismado no meu traballo, moi, moi, porque todas esas forzas, e cambiou moito o mundo,
O mundo de hoxe non é o mundo cando eu de cando empezabas, pintar, desde logo. Claro, que che dicir que, claro, eu ando por aí. Por suposto, a min gustame moito estar cerca de, bueno, a pé de obra, non? Uh-huh. A pé de obra. Pero seguro que neste país hai arte hoxe e mañá. Uh-huh. Xa para rematar, Antón, noutras ocasións falabas de que Galicia está permanentemente na túa obra e que esa percepción que ti tes de Galicia e que plasmas na túa obra é unha percepción que che axudou a sentila estar lonxe, non? Sigues con esa teima, sigues pensando dese modo, sigues vendo esa Galicia dende lonxe para seguir reflectindo adentro dos teus cadros? Bueno, a mí pásame algo que non son o único, Eu cando estou aquí é moi difícil concentrarme. Me deixe concentrarme porque estás ca tua xente, en fin, é traballar. Estás compartindo coa xente. Claro. Pero traballar é todo o contrario. Traballar é encerrarte. En Madrid, eu xa non podo traballar logo en Madrid desde o ano 77, que decir que me foi un pagar, non? En Madrid xa tampouco podo traballar. Toros, fútbol, amigos, tal, cual, ruido, festa, flamenco, esto, outro. Bueno, eu estou en Berlín e traballo. Eu estou solo, pero solo no sentido de a traballar. E por suposto tes, claro, tes unha cidade que che se entrega a ti, pero ti tes unha distancia cas cousas. E que a miña terra, a nosa terra, eu soño, voto de menos a miña terra, e a mí esa distancia axúdame moito a ver tantas cousas que desde aquí non as vexo. Non as vexo porque desde aquí abro os ollos e teño as. Alí cerro os ollos e vexo as. Bueno, simplemente para despedir a Antón Lamazares, decirles que aparte de esta exposición que está en el Museo Provincial de Pontevedra, auspiciado lógicamente por la Diputación Provincial, seguiremos vendo obra, probablemente obra nova, ¿no?, en futuras exposiciones que ya están programadas para distintas ciudades galegas. Cando menos, aquí en Galicia sabemos que vamos a seguir vendo obra de Lamazares con certa inmediatez, ¿no? Pues ya sabes, más que a mí. Bueno, algo hai. Bueno, pues entonces non falemos máis e quedámonos con eso. Moitísimas gracias. Pero dixo unha cousa, non. A próxima vai ser en Moscú, que Moscú é unha aldea de Galicia, sí. É unha aldeíña tamén. É unha aldeíña de Galicia, sí. Bueno, pois xa sabemos, xa aprendimos algo máis. Antón Lamazares, moitísimas gracias por acompañarnos. A ti, amigo Pepón. Boas noites.